O Ministerio de Transportes acaba de aprobar o trazado dun terceiro carril na Nacional 120 entre Ourense e Os Peares. A intervención é vital para solucionar un problema que a estrada ven arrastrando dende hai tempo, xa que existe un tramo duns 20 km nos que o adiantamento está prohibido. Ademais, o proxecto contempla o acondicionamento de dúas interseccións, unha que dá acceso a Penalba, Luíntra e Santo Estevo de Ribas de Sil, a outra a que comunica a Nacional 120 con Melias. Agora que xa son firmes as características da reforma, queda saber como se vai executar. O seguinte paso é aprobar o proxecto de construción. Fontes do Goberno aseguran que se está redactando de bandito proxecto, aínda que non ofrecen datas. Si estiman que o investimento necesario para materializar o terceiro carril achegarase aos 6 millóns de euros. Dos 3 tramos para adiantar, 2 serán en sentido Ourense e o restante en sentido Monforte. Deste xeito achégase a solución a unha bella demanda da comarca de Valdeorras. Aínda así, queda unha longa espera para circular polo terceiro carril. A aprobación do plan construtivo e o concurso público das obras poden levar meses. De feito, este proxecto de trazado levaba en redacción dende 2017.